8:39 minutos é a hora de visitar unha vila ben fermosa, pero que igual moitos de nós non coñecemos en profundidade. Estamos a falar de Friol. Ademais, esta vila lucense é a única vila galega candidata a capital de Escapada Rural 2025, que, por certo, poden votar pola súa candidatura ata o día 26 deste mes, así que anímense que nós xa o fixemos. E que fixemos aquí na Hora Galega tamén? Pois mandar ata ali a nosa queridísima Hilda para que coñecera Friol en profundidade da man do mellor guía posible. Un guía o que queremos moito e que estou seguro de que vostedes tamén. Aquí tedes este monumento á fortaleza de San Paio de Narla. Por cousas como estas, Friol é o único lugar de Galicia que está finalista para ser Destino Rural 2025. Esta fortaleza é agora un museo que ademais pódese visitar de balde. Ai, claro, é que estamos en Friol e aquí temos un dos veciños máis recoñecidos. Que facedes por aquí? Home, non te enteraches que está aquí nominado a Escapada Rural 2025 o único pavo de Galicia? Non te enteraches? De que? Que imos gañar. Home, por suposto. Veña que vos ensino Friol, queredes vir comigo? Que nos vas a ensinar? O mellor de Friol, xa veredes, vamos. Vamos, pois. Vimos de ver a fortaleza de San Paio de Narla, que é impresionante, pero que en Friol temos moitísima máis historia. Vouche presentar a unha veciña maravillosa que che vai contar todo. Mari, como estamos? Hola, moi bons días. Que cousas máis bonitas tedes en Friol. Home, pois sí, un muiño que temos aquí, típico desta zona. Temos igrexas representativas do románico, dolmes e, como non, un castro. Podemos ir? Por favor. Pois vimos aló. Aquí, Hilda, todos os anos en Friol temos, verdade, Mari? O encontro Castrexo Romano, Friulio. Que é o Friulio? É unha festa de recreación histórica, castrexo romana, que organiza unha asociación daqui de Friol, a Castronela. Hai todo tipo de oficios, hai queixeiras que estamos en Friol, hai carpinteiros, ata facemos pan, verdade? Temos forno e todo. Temos forno e todo. Mira outro motivo máis polo que Friol ten que gañar, eh? Polos seus veciños e veciñas. Chicos, hai que inmortalizar este momento. Poñede as vosas mellores caras, que hai que salir tan guapos como Friol. Oi, Hilda, mira que bonito. Este é puro Friol. Xa que vexo vacas, vou te levar unha explotación impresionante, porque Friol tamén é gandeiría. Vente. Pois vamos, vamos. Que tal, Adrián? Moi buenas. Que tal, vos? Boas. Aquí non vexo con Hilda, A vender ben Friol. Vos sodes dous rapaces moi novos que apostades por Friol. Sí, a verdade que apostamos calquera dos dous por Friol. Somos os dous socios. Decidimos quedarnos en Friol, porque é un lugar super acolledor, somos os dous de aquí. Imos sacar un selfie con estas vacas bonitas que dan o leite de Friol. Veña, Hilda, que falastes do queixo, xa teño fame a comer. Iago, Adrián, gracias. Lévoa, que senón, vámonos. Veña, Hilda, imos comer aquí en Seixón. Que sorte. Hola, Yolanda. Que rico todo aquí. Isto é comida típica de Friol? Pois sí, isto é... Aquí prepárase moita caza, entonces é venado. Isto é carne asada, que fago pois, os fines de semana po menú. E despois pasamos as tripas. É tripa de porco, que hai que limpiar, cócela e preséntase con patatas. Agora o importante, como se vota. E é moi doado, ides ao voso buscador, poñedes Escapada Rural votar, e aí xa tedes os 10 povos de toda España e sae Friol como único de Galicia. Así que, votando por Friol, é votar por Galicia, Hilda, porque somos os representantes de toda Galicia. Eu vou votar por Friol. Sí, e ademais, se votades, entrades no sorteo dunha escapada rural por casas rurais de toda España. Pois sí, todo o mundo a votar. Votar!